Ora, vai agora para alumnos de avanzado, da ETRAD, unha peza que se chama de Belfast, é un Hornpipe, e é unha peza moi interesante como exercicio de dixitación, xa que ten unha escala completa que vai de arriba a baixo e emprega tamén as chaves. Así que vamos a aprender este Hornpipe irlandés que se chama de Belfast.